¿Hay libertad en España? Rotundamente, sí. ¿Hay democracia plena? Sí, pero con alguna sombra. Como me referí a la ley de amnistía del 15 de octubre de 1977, muy importante y demandada y reivindicada por la oposición antifranquista, que al final solo tuvo como resultado ser o perfecto blindaje para dereita franquista e os seus herdeiros. A democracia ten que estar caracterizada pola transparencia. Non pode haber poderes invisíveis, é dicir, ao exército, á iglesia, aos servicios secretos, á prensa comprada, e aquí non houbo ruptura. Van a ser as cortes legislativas as que usurpen a función das cortes constituintes. Eu considero que non hai unha transición, é unha transacción. Non se cuestiona o da monarquía ou república. Os inquéritos feitos desde os anos 70 sempre dan gañadora a república. No entanto, aquí nunca nos deron a posibilidade de votar tal cousa. Chamanlle democracia e non o é. O é. Aquí ten moitos problemas esta democracia para ser unha democracia real. Parece que é unha partitocracia. O sea, hai dous partidos, hai máis, non? Pero a posibilidade real de dous partidos que se van alternando no poder...